Pois a continuación comenzamos coa entrega de premios aos campións de Liga do este ano 2012-2013. O capitán de cada un dos equipos gañadores recibirá a Copa de Campeón de Liga da Federación Galega de Fútbol. Empezamos pola categoría Prebenxamín, grupo primeiro. Chamamos a concelleira de Deportes de Ferrol, Susana Martínez, que entregará o trofeo desta categoría. O campeón é o Galicia de Caranza. O Galicia de Caranza proclamou-se campeón do grupo primeiro con 9 puntos de diferencia con respecto ao seu perseguidor, o Rápido de Leda. Conforman este equipo Roberto Cupeiro, Pablo Rodríguez, Iván Bustabaz, Adrián Novo, Marco Cajiao, Ignacio Peña, Bruno San Martín, Víctor Rodríguez, Daniel Fernández, David Barcón, Xavier López, Asier Martínez, Iker Garel, Teo Álvarez, Pablo Iñiguez e Bruno Vázquez. O seu perseguidor o perdió con 12 puntos de diferencia. Conforman este equipo Unai Cano, Zoel Daza, Edgar Fernández, Alejandro Ferreira, Luis Salazar, Diego Caneiro, Marcos López, Raúl Acebo, Alejandro Rodríguez, Adrián García, Adán Muiño, Joaquín Román, Iago Barcia, José Pérez, Nicolás Rodríguez, Carlos Vidal, Jorge Sanjurjo, Bruno Penas, Pablo Sanjurjo, Daniel Aguiar, Iker, Marcos López, Marcos Méndez, Iván Rodríguez, Álvaro Tenreiro e Unai Vázquez. Campeón de Liga da categoría cadete, grupo cuarto. Entrega o directivo da Federación Galega de Fútbol, Enrique Soto, o Galicia de Caranza. O Galicia de Caranza impúsose ao Val por 9 puntos de diferencia. 3 victorias, en lo que foi unha competición bastante igualada. Conforman o equipo do Galicia de Caranza Francisco Fernández, Carlos Leal, Pablo Pardo, Ismael Graña, Diego Porca, Aitor Hermida, Ismael Taboada, Carlos Amado, Alexandre Doce, Javier Miragaya, Adrián Lago, Jorge López, Artay Miraz, Borja Alvariño, Aarón Rey, Alex Martínez, Daniel Romero, Borja Freire, Abraham Rey, Daniel Díaz, Marcos Varela e Javier González. Campeón da Liga Galega de Xuvenís a pasada fin de semana en Padrón. Entrega o premio Óscar Martínez de golpadría.com.
Recibo o premio Luis Covelo Galicia de Caranza.